Que tal? Boas tardes. Nicolás Maduro pasa a primeira noite en prisión nun cárcere federal de Brooklyn. E así chegaba en chándal e chanclas. Aí o ven nestas imaxes. Os próximos días comparecerá ante un tribunal. Está acusado nos Estados Unidos de narcoterrorismo. Mentres Trump dirixirá temporalmente Venezuela e descarta darlle o poder a Nobel da Paz. Corina Machado, a vicepresidenta venezolana, Delcy Rodríguez, asume a presidencia do país. A rolda do Outeiro volve a ser a rúa da Coruña con máis accidentes. Desta vez, unha muller de 49 anos morreu atropelada mentres intentaba cruzar. Non empregou o paso de peóns e ao cruzar a rolda pola mediana parece que perdeu o equilibrio e caeu no carril de aceleración. Desafortunadamente, nese preciso momento pasou un vehículo que non puido reaccionar a tempo. E seguro que o notaron porque desta hora o frío xa chegou. Unha masa de aire ártico está entrando na comunidade e isto provoca a baixada das temperaturas. O nordés fai aumentar a sensación de friaxe e durante a tarde continuarán caendo os termómetros. As mínimas van volver ser negativas. As máximas mañá en moitos puntos do interior non van a acadar nin os 5 graus. Sí, eso me dixo miña nai antes, que facía un frío xa telita. Que podemos esperar? Frío, máis que nada, sobre todo neste tempo. Hai que taparse para que non día o frío adentro. Pois eu creo que estar na casa co lume da cociña, que para min é o mellor. Cada vez falta menos para que os Reis Magos cumpran todos os nosos desexos. E o que tamén está case listo son as carrozas que os transportarán nas cabalgatas como estas de Lugo. Xa ven, teñen todo tipo de estilos e decoracións. Nuns minutos descubrimos máis detalles. Estaremos tamén no parque de atraccións máis grande de toda Galicia. Pazolandia pexa hoxe as súas portas. Aquí hai de todo para gastar a enerxía acumulada nestas festas. Cunha entrada única de 5 euros pódese acceder a todas as atraccións e actividades. O exlíder de Venezuela, Nicolás Maduro, xa está en Nova York para ser procesado nun xulgado de Manhattan por narcotráfico. O presidente Donald Trump asegura que gobernará Venezuela ata que haxa unha transición segura. A vida e o futuro de Nicolás Maduro e da súa muller cambiou esta fin de semana en poucas horas. Tras seren capturados por efectivos da Forza Delta estadounidense, chegaban neste avión a Nova York. Despois o mandatario esposado podíase ver entrando escoltado nun corredor das oficinas da DEA, Administración de Control de Drogas, onde se procedeu ao seu procesamento. Dixo en inglés, quizáis con ironía, boas noites, feliz ani novo. Máis tarde era trasladado ao Centro de Detención Metropolitano de Brooklyn, onde Maduro e a súa dona permanecerán encarcerados. O exmandatario enfróntase a diversos cargos que orbitan alrededor da acusación de narcoterrorismo. As incógnitas céntranse na situación política e institucional en Venezuela, con Delcy Rodríguez no foco, a muller que era vicepresidenta con Maduro. Mañá tomará posesión como presidenta da nación e a administración Trump negocia un goberno de transición encabezado por ela e tutelado desde Washington. O executivo integraría mandatarios do chavismo, entre eles Diosdado Cabello, que reapareceu pouco despois de dalo onte por morto. Estamos dispuestos a relaciones de respeto. Estamos dispuestos a relaciones en el marco de la legalidad internacional y de las leyes de la República Bolivariana de Venezuela. Es lo único que aceptaremos. Unha das sorpresas é a marxinación de María Corina Machado e de Edmundo González para conducir o inmediato proceso post-Maduro. Algunhas fontes sinalan que a administración Trump quería evitar situacións de caos, pillaxe e desgoberno como as vividas en Irak tras a caída de Saddam Hussein e considera que María Corina Machado non pode garantir a seguridade. O horizonte pasa por unhas futuras eleccións, pero o camiño está sementado de interrogantes. E mentres en distintas capitais do mundo se sucedían as manifestacións de detractores de Maduro e tamén de partidarios, nas rúas de Caracas e de outras cidades de Venezuela predominaban as ringleiras de xente tentando facer acopio de víveres. Yo creo que ya esta es la última cola que voy a hacer, pidiéndole a Dios que Él sea el que tome el control de todas las cosas. Soy revolucionario, aquí en pie firme, pie de lucha. Que ojalá que caigan los segundo, el tercero, el cuarto, el quinto, todos los que tengan que caer.
O que se constata e que non se produciu a folga xeral que pedía Maduro se lle sucedía algo é que a situación nas rúas venezolanas tende polo de agora a normalidade. Tranquilidad máis que todo. O Consello de Seguridade da ONU vai se reunir mañá de urxencia logo da intervención militar dos Estados Unidos de América en Venezuela e da captura de Nicolás Maduro. Colombia impulsou a convocatoria da xuntanza, unha proposta que respaldaron Rusia e a China, membros permanentes do Consello de Seguridade. A presidencia rotatoria do Consello, neste mes corresponde a Somalia, aprobou a convocatoria. A reunión catalogada como unha discusión sobre ameazas á paz e a seguridade internacional vai se celebrar o luns ás 10 da mañá. A espera do que ditamine o Consello de Seguridade da ONU, os expertos en relacións internacionais posiciónanse sobre a ilegalidade ou non da intervención dos Estados Unidos en Venezuela. A incursión militar estadounidense sen o aval de organismos internacionais foi unha das razóns esgrimidas por líderes de países como a Colombia para solicitar a reunión do Consello de Seguridade da ONU. Desde el punto de vista del derecho internacional, la ejecución extraterritorial, es decir, fuera de los ámbitos de la soberanía de un Estado, de sus leyes y de sus decisiones judiciales, es ilegal. Pero máxime si se hace, como en este caso, con el uso de la fuerza contra la soberanía de un Estado. O exministro de Exteriores, José Manuel García Margallo, pon o foco no carácter ilexítimo do goberno de Maduro. Creo que todos estamos absolutamente de acuerdo en que Maduro era un dictador que no tenía ni legitimidad de origen ni legitimidad de ejercicio, lo cual es importante para valorar desde el punto de vista del derecho internacional la operación de la que estamos hablando. No tenía legitimación de origen porque todos los países civilizados coincidieron en que las últimas elecciones que se celebraron en Venezuela fueron unas elecciones absolutamente robadas por el régimen. Cree Margallo que non será doado que se chegue a un acordo unánime sobre a intervención en Venezuela na xuntanza do Consello de Seguridade polo enfrontamento das posturas de dous dos estados con máis peso no Consello, Rusia e os propios Estados Unidos. A comunidade venezolana en Galicia vive con tensión e incerteza as horas posteriores á detención de Nicolás Maduro. Seguen os acontecementos dende a distancia e case sen dormir. Si, mestúranse a esperanza pola posible fin dunha etapa co medo a violencia e a falta de información. A principal preocupación son os familiares que permanecen en Venezuela. María Blanco. Entre a desconfianza e a esperanza. Así están a vivir as últimas horas os venezolanos que residen en Galicia tras a detención de Nicolás Maduro e a intervención dos Estados Unidos en Venezuela. Un xiro histórico que colleu por sorpresa unha diáspora marcada por anos de exilio e distancia forzada co seu país. O futuro político e social de Venezuela está a día de hoxe completamente aberto, mentres en Caracas se reordenan as institucións e Delcy Rodríguez asuma a presidencia fora das fronteiras do país, as reaccións multiplícanse. En total, estímase que alrededor de 8 millóns de persoas abandonaron Venezuela pola crise política e moitas delas agora ven por primeira vez en anos a posibilidade real de regresar. En Galicia, onde viven milleiros de venezolanos, estas noticias seguen de preto como chamadas constantes a familiares, pantallas accesas durante a madrugada e emocións a flor de piel. Moitas veces sen dormir polo impacto da noticia, senón tamén pola sensación de estar asistindo a un momento que pode cambiar o rumbo da historia do seu país, un capítulo novo que aínda se está por escribir. Grazas, María. E imos ata Roma, onde tamén hai reaccións sobre o acontecido en Venezuela. Javier Romero ten máis datos sobre as palabras do Papa León XIV. O Papa tamén falou sobre a situación en Venezuela. O fixo ao final dun acto público que ten lugar cada semana con miles de fieis. Nel dixo que estaba preocupado, pero que o máis importante era protexer un ben, o do pobo de Venezuela, garantir a súa soberanidade e tamén que haxa respeto para construir un futuro sereno para todos. Desde o Vaticano, polo de agora, non hai máis declaracións ao respecto, pero lembramos que a tensión entre Santa Sé e o réxime de Maduro tamén foi alta no pasado mes de decembro, cando as autoridades venezolanas impediron deixar o país a un cardeal, o arzobispo emérito de Caracas, a quen lle retiraron o pasaporte. O presidente do Goberno, Pedro Sánchez, fai hoxe unha condena rotunda da violación dita legalidade internacional en Venezuela. Unha mensaxe moito máis rotunda cada onte, tal e como lle reclamaban os seus socios de Goberno. Fixo nunha carta enviada este domingo á militancia dos socialistas. Nela, o secretario xeral do partido arranca 2026, con mesmo propósito que acabou 2025. Pretende esgotar a legislatura e chegar a 2027 á fronte da presidencia de España.
Tamén se volveu referir á situación dese país o presidente da Xunta. A través das súas redes sociais, Alfonso Rueda publicou unha foto dunha xuntanza de galegos e venezolanos no Parlamento de Galicia. Rueda amosou os seus desexos dun futuro libre e próspero para Venezuela. Os equipos de rescate de Indonesia atoparon o corpo de Fernando Martín, un dos españois desaparecidos no naufraxio dun barco turístico o 26 de decembro. As autoridades decidiron estender ata o mércores a operación de busca dos corpos dos dous menores que seguen desaparecidos. Un barco do operativo indonesio de rescate atopou na mañá deste domingo o corpo dun home na zona onde o día 26 de decembro naufragou un barco turístico a bordo do cal navegaba unha parella española con 4 menores. Pouco despois, o responsable da Axencia Indonesia de Procura e Rescate confirmaba que o cadáver atopado era o de Fernando Martín, o exfutbolista e adestrador do equipo feminino B do Valencia, de 44 anos. Trátase do segundo cadáver atopado na zona polos equipos de busca, despois de que o luns pasado recuperaran o corpo dunha das fillas da muller de Fernando. A parella de Fernando, Andrea Ortuño, e unha filla dela foron rescatadas con vida tras o sinistro xunto a 4 membros da tripulación e un guía. As autoridades de Indonesia decidiron estender ata o próximo mércores a operación de busca dos outros 2 menores que seguen desaparecidos, un fillo de Fernando e outro de Andrea. A policía ten aberta unha investigación para saber se a tripulación do barco turístico naufragado cometeu algunha neglixencia que provocase o accidente. A policía suíza conseguiu identificar outras 16 vítimas mortais do incendio de Noitevella nun bar de Crans-Montana. No sinistro morreron polo menos 40 persoas, das que 24 xa foron identificadas e entregadas aos seus familiares. A maior parte das vítimas son mozos suizos e italianos. Tamén seguen sin identificar varios dos 119 feridos que permanecen hospitalizados e que están inconscientes e vendados. As autoridades suizas acusan os donos do bar queimado de homicidio, lesións e incendio por neglixencia, mentres seguen os traballos de identificación e traslado de algúns feridos aos seus países. A estación de esquí de Crans-Montana volve a funcionar con normalidade. Un incendio nunha pasarela de cables no suroeste de Berlín deixou sen electricidade uns 50.000 fogares na capital alemá. O apagamento tamén afectou a máis de 2.000 negocios. O operador local da rede calcula que o incidente, que a policía investiga como posiblemente intencionado e que chega en pleno temporal de frío e neve en Berlín, podería afectar a suministración ata o vindeiro xoves. O apagamento afectou tamén as liñas telefónicas fixas e móviles. A media mañá deste domingo, un grupo de ultraesquerda chamado Vulcan proclamou a autoría da sabotaxe. E unha muller de 49 anos morreu atropelada na Ronda de Outeiro, na Coruña. Segundo recolleron as cámaras da policía local, a vítima mortal intentou cruzar a ronda pola mediana e fora do paso de peóns. Ao parecer, puido sufrir un tropezo, perdeu o equilibrio e quedou tendida na estrada. Nese momento pasaba un vehículo, o condutor non foi quen de reaccionar a tempo e atropelouna. A muller faleceu no acto. A Rolda de Outeiro é a arteria principal da Coruña e unha das vías con maior densidade de tráfico da cidade. Tamén é a vía cos peores datos de sinistralidade. En 2024, a Policía Local rexistrou 46 accidentes. Os 5 kilómetros da Rolda do Outeiro atravesan a Coruña de leste a oeste. É a vía máis longa da cidade e tamén unha das que soporta máis tráfico. Aparte de eso, que aquí sempre, pues, la verdad que coche. Hai puntos especialmente conflitivos para a circulación, como a glorieta do Pavo Real, pero sobre todo hai comportamentos imprudentes que provocan situacións de risco facilmente evitables. Yo miro para allí, como no vengan, soy el primer pecador. Y como yo supongo que la mayoría, despiste, muchas veces cruzas porque vas pensando y ves el verde y es para ti. Y estás viendo un verde que non é para ti. Pois é o que ves, pasamos cando non debemos pasar. Al ser así una avenida en la ciudad, yo creo que la gente coge mucha confianza también. A última memoria da Policía Local documenta 46 accidentes acaecidos na Rolda do Outeiro durante 2024 e constata un descenso gradual na sinistralidade da principal arteria coruñesa, que en 2021 chegou a rexistrar máis de 140. Non obstante, segue sendo a vía con máis incidencias viarias. La mayoría de las veces van lanzados. Quizás debían poner un poco menos velocidad, ¿eh? Y luego también eso, los patinetes y todo eso, pues también. Hai que ter cuidado, e cando vamos nunha edad así avanzada, pues cada vez peor.
Os atropelos representaron o 12% dos accidentes totais da cidade. Case o 40% das vítimas superaban os 60 anos. E tamén na Coruña, o home detido este sábado pola presunta agresión sexual a unha menor quedou en liberdade pendente dun xuízo rápido. A menor de idade asegura que sufriu tocamentos de carácter sexual no interior dun edificio de Xusán por un home que levaba horas roldando pola zona e que se coou a través do garaxe. O presunto agresor foi detido e posto a disposición da xuíza de garda, que acordou pouco despois a súa posta en liberdade coa prohibición de saír do país e de achegarse á vítima a menos de 500 metros. O xuízo celebrarase este luns. E pelexa multitudinaria que sorprendeu a veciños e visitantes na Rúa do Franco en Compostela. Atendan as imaxes, un enfrontamento no centro histórico de Santiago entre dous grupos de ideoloxía diferente, segundo informou a Policía Nacional. Derivou nunha pelexa na que, a pesar de non haber feridos graves, un dos seus participantes empregou gas pementa. Varias persoas que pasaban pola zona resultaron intoxicadas. A policía mantén aberta unha investigación para esclarecer a identidade dos participantes, aínda que non se presentaron denuncias polo sucedido. Un veciño de Mos tivo que ser ingresado na UCI do Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo despois de sufrir unha violenta agresión onte na parroquia de Sanguiñeda. A vítima foi localizada pola Garda Civil oculta entre unhas silvas e envolta nunha alfombra. Os axentes atoparon a vítima con lesións de gravidade. O presunto autor da malleira foi detido pouco despois. E outro problema viario son tamén os patíns eléctricos que se multiplicaron nos últimos anos en Galicia. Na nosa comunidade xa hai cidades onde os accidentes con patíns superan os das bicicletas. Sí, de feito, o número de incidentes o ano pasado sitúa a Galicia en segunda posición a nivel nacional cun total de 37 accidentes con patíns implicados. Pero hai pequenos xestos que poden evitar accidentes graves. As recomendacións son sinxelas: casco, luces, velocidade moderada e nada de beirar rúas. En moito ollo se son usuarios deste medio de transporte porque a DXT prepara unha nova normativa. Agora terían que ter obrigatoriamente un seguro de responsabilidade civil en regra. A póliza debería cubrir danos a terceiros para poder circular, igual que outros vehículos como motos ou turismos. Ademais, teríase que rexistrar oficialmente o monopatín na DXT e contar cunha especie de matrícula, unha etiqueta, para facilitar a identificación do vehículo. A DXT pide aos condutores que adianten o seu regreso de fin de semana e de vacacións e non esperen as últimas horas deste domingo. Tráfico recomenda moita precaución ante as malas condicións meteorolóxicas polo paso da borrasca Francis. A EMET alerta de chuvias e nevaradas que poderían complicar a circulación en moitas estradas do país. Lembra que a maior probabilidade de neve e chuvias intensas está prevista para esta tarde e para mañá do luns, véspera de Reis. Pois xa o escoitaban, a chuvia e neve van ser as protagonistas a partir desta tarde e na terra notamos xa esta friaxe. Si, unha masa de aire ártico está entrando na comunidade e as mínimas en moitos puntos do interior van ser negativas. Demetrio Morenza. Sí, as previsións apuntan que nas próximas horas van descender considerablemente as temperaturas. Agora mesmo aquí, por exemplo, en Castro Caldelas, onde nos atopamos, os termómetros marcan 2 graus, moita humidade e unha néboa espesa que apenas deixa ver a 50 metros de distancia. As previsións, como dicíamos, vai ser que descendan as temperaturas incluso con rexistros en negativo que podían chegar ata os 6 graus baixo cero nas próximas horas, especialmente ao longo de toda esta madrugada, onde se sitúa a cota de neve entre os 600 e os 700 metros ao longo das próximas horas, tanto na montaña de Ourense como na montaña de Lugo. Tamén se agarda que poida chover tamén nas próximas horas, así que as cabalgatas previstas para a xornada do luns están previsto que te veñan acompañadas de moito frío, dependendo das zonas na que nos atopemos de Galicia, tamén con esas chuvias que poden chegar a ser intensas en algúns momentos do día. Previsións, como dicíamos, que se estenderán ao longo destas horas e, como dicíamos, especialmente na próxima madrugada, así que moita precaución se teñen previsto sair cos coches, xa que se vai dificultar bastante a situación polas estradas neses puntos aos que facíamos en referencia. O sol que tibiamente vemos na Fonsagrada non quita a sensación de frío que se percibe desde a zona da montaña de Lugo. Estou mete medo. A mí vai me dando as mãos, Fai un frierísimo de medo. 0 grados debe de facer.
cero, marcaba fai un pouco o termómetro da farmacia. Pois esta mañá amanecemos con moito frío aquí na Fonsagrada, de momento pois seco, pero ben. Pola noite foron 3 baixo cero. É clima de montaña, estamos na montaña lucense. Que podemos esperar? Frío, máis que nada. Na Fonsagrada, a case 1000 metros de altitude, xa están afeitos a estas temperaturas. Aquí non fai frío ningún, estamos acostumbrados a él. O non haber humedad, facía máis sensación ayer que había niebla que hoy. Un pouco de frío sí que hace, pero se soporta bien. Para as xornadas vindeiras agárdase baixada de temperaturas e neve a partir dos 600 metros. Soy italiano, pero há já muchos años que estou aquí a Fonsagrada. Prácticamente estou acostumbrado, hai que brigarse. Os que xa temos edad, estamos moi acostumbrados a ela. De todos modos, agora xa hai anos que non hai neve. Hai que taparse para que non diga o frío adentro. Ademais, tamén hai que tomar precaucións ante a xeada e a neve das xornadas vindeiras. Xa no resto de España, a intensa borrasca Francis pon en aviso laranxa a Andalucía e a Comunidade Valenciana. Alí agárdanse chuvias torrenciais de máis de 100 litros por metro cadrado en apenas 12 horas. O litoral de Alacante e as provincias de Cádiz e Málaga enfróntanse a riscos importantes por inundacións, mentres o resto do sur peninsular permanece en tensión baixo o aviso amarelo. O frío tamén é motivo de preocupación. Está activado o aviso por neve en 5 comunidades. As autoridades piden precaución ante un temporal importante que ameaza complicar as cousas nas estradas. Cada ano diagnostícanse en España alrededor de 900 casos de esclerose lateral amiotrófica, unha patoloxía neurodegenerativa que causa a perda progresiva da capacidade para controlar os movementos musculares. 200 nadadores bótanse ás augas coruñesas para mostrar a realidade dos enfermos e apoiar a investigación da ELA na travesía solidaria da Asociación Agaela. A zona de baño do Parrote na Coruña acolleu este mediodía unha nova edición da travesía a nado pola ELA. Estamos moi contentos, ademais hoxe está un día estupendo para que podamos disfrutar aquí desta mañán de deporte acuático e tamén en beneficio da asociación. Protegidos ou non con traxes de neopreno, os participantes neste evento solidario podían escoller entre nadar 400 metros ou alongar a travesía ata os 1000. Vimos toda a parte do equipo e vimos a facer unha actividade conxunta e ademais se podemos colaborar con unha boa causa, pois é o importante. Participamos mi hermano y yo porque tenemos un par de amigos afectados y como solidaridad y demás siempre la intentamos hacer. Meterse en un baño de agua fría a 12 grados no primeiro momento do ano fai unha reflexión sobre o que é enfrentarse a dureza dunha enfermidade onde o que máis importa é ese apoio social, neste caso tamén o sociosanitario. 2 centenares de persoas ousaron botarse ao mar por unha boa causa, solidarizarse cos afectados pola esclerose lateral amiotrófica, unha doenza que precisa de máis investigación e recursos. A Asociación Galega de ELA atende máis de 160 familias. A Asociación Veciñal de Teis anuncia movilizacións para reclamar a insonorización da P9 neste treito da entrada de Vigo. O barrio quedou excluído das medidas do Plan Estatal de Acción contra o Ruído, que en cambio si prevé actuacións na zona de Chapela. A Asociación Veciñal de Teis lamenta que o barrio quede fora do Plan de Acción contra o Ruído do Ministerio de Transportes. A cuarta fase do plan prevé 5,5 millóns de euros para pantallas acústicas entre Rande e Chapela, pero non inclúe o tramo urbano de Teis, unha bella demanda da Asociación Veciñal. Levamos moitos anos con esta reivindicación e non nos parece normal. Non nos parece normal que o barrio máis perxudicado por a autoestrada que quede fora dunhos presupostos e dunhas intervencións como levamos solicitado. De feito, no 2016 xa, creo recordar, o Concello e a Xunta de Galicia xa exixían a Audasa as barreiras esas acústicas. A día de hoxe seguimos á espera del. O mapa estratégico do ruído confirma que máis de 7.000 persoas soportan niveis superiores de ruído os recomendados pola Organización Mundial da Saúde. Ten que ser matador. A ver, isto é
A esta xente que vive por aquí eu sin vivir. Un informe propio da administración, unha medición acústica, daba uns valores de entre 55 e 75 decibelios, o que sobrepasa moitísimo ruido que pode soportar un. O Ministerio de Transportes anunciou un plan para humanizar a AP9 na zona de Teis. Prevé cubrir a autostrada con 5 pasos superiores, pero a Asociación Veciñal cree que é unha medida a longo prazo que non lles dará solución a todos os afectados polo exceso do ruido. Por iso, non descartan mobilizacións para reclamar a insonorización deste treito da AP9 na entrada de Vigo. Navantia comeza en Ferrol un ano cunha carteira récord de traballo para 6 novos barcos. Neste 2026, no estaleiro coincidirán en construcción 4 fragatas F-110, o buque de aprovisionamento en combate para a Armada Española, e comezará os bloques que fabricará pro programa de soporte sólido da frota, integrado por 3 navíos loxísticos para a Mariña do Reino Unido. Isto supón unha carteira duns 9.000 millóns de euros, unha cifra que, segundo o Grupo Naval, é insólita dende a creación de Navantia en 2005. Ben, se non tocou nada na lotaría de Nadal, o martes teñen desquite. A lotaría do neno non ten un gordo, pero sí máis premios que repartir. De feito, un de cada 3 décimos teñen algo, dende os 200.000 euros do primeiro ata recuperar os 20 euros do xogado. Repártense 770 millóns e os que máis xogan este sorteo son os veciños. Cada asturiano xoga máis de 30 euros. Os galegos non andamos nin preto. Somos os novenos nesta lista e gastamos uns 19,50 euros cada un, o que ven sendo, pois, que mercamos un décimo, basicamente. Se busca número para xogar, o 0 é o número que máis veces saiu na combinación do primeiro premio. E Madrid, a cidade máis agraciada. Se aínda tiñen ganas, ata o propio martes 6 de xaneiro, ata as 10 da mañá, poden tentar a sorte. E tendo todo isto en conta, son moitos os que hoxe aproveitaron o día festivo para achegarse a algunha administración e non quedar sen o seu décimo. Cintia Piñeiro. Exactamente, iso é o que acontece precisamente nesta administración. Por aquí levan días pasando centos de persoas para probar sorte de cara ao 6 de xaneiro. É que na Coruña creen moito na fortuna, porque xa só no Nadal se invertiron máis de 100 millóns de euros só en lotería. E aínda que esta cifra se prevé que se reduzca de cara á lotería do neno, esta cifra sega a ser alta. Estamos falando de que se estiman que se invertirán máis de 53 millóns de euros tamén de lotería aquí, nesta provincia. E isto só se falamos na Coruña, porque, como viñamos dicindo, Galicia está entre as 10 comunidades que gasta máis lotería en España. Xa non quedan moitos décimos físicos nalgunhas administracións, porque esta campaña do Nadal din os loteiros que funcionou moi ben, aínda que non caeron grandes premios en Santiago. O que si repartiron foron moitas pedreas e reintegros. Este ano foi unha campaña moi productiva, a verdad que, bueno, superamos as nosas expectativas, supoño que coincidimos un pouquiño cos nosos compañeiros en que a venda foi bastante boa e a campaña do neno, pois igual, a falta dos últimos flecos que quedan todavía por vender. Pensamos un pouquiño que xa está prácticamente rematada. Tocaron gran cantidad de pedreas, gran cantidad de terminaciones, realmente hubieron premios, entonces la gente se está volcando a comprar su décimo porque la tradición sigue para el niño. Pasado Nadal xa somos menos escollidos para elixir os décimos, pero seguimos tirando da lotaría como agasallo de última hora. O que fago é aos meus irmáns, en lugar de mercarlle roupa ou cousas dese estilo que a poden mercar eles por si mesmos, e non é unha sorpresa, como pode ser o décimo do Nadal. Entón, dende fai anos, lle merco un décimo para cada un, e teñen a sorte de que cada ano lle tocase o reintegro polo menos. Se queremos o décimo físico, poderemos mercalo ata que pechen as administracións mañá pola tarde. Igual os reis traen a sorte á hora das cabalgatas. Podense achegar a calqueira administración a recoller ese último décimo que pensamos que pode ser o décimo agraciado co gordo do sorteo do neno. Espero que este año sea el año de que toque el niño en Santiago, ojalá. Pois sí, oxalá. As carrozas que transportarán os Reis Magos pola cidade de Lugo xa están case totalmente preparadas. E que ganas
de que cheguen. Inspiradas en animais míticos, incorporan fantasía, decoración e luces que van facer aínda máis máxico o desfile previo ao paso dos reis polas casas de todo o mundo. A 2 días da celebración da cabalgata, as carrozas das súas majestades do Oriente xa están case listas para desfilar por Lugo. Adiantamos que non veñen sobre camelos, senón sobre plataformas cheas de fantasía e animais mitolóxicos. Un dragón de casi 4 metros de longo e despois de altura ten tamén outros casi 4 e que, bueno, que é unha peza toda con unha estrutura metálica interior e que despois está feita en fibra. Por regla xeral, o que facemos é traballar todo con un material que é o polistileno. Comezaron co deseño no verán e agora están os últimos retoques. A montaxe mide alrededor de 9 metros, son 4 carrozas, 3 para os Reis Magos e unha cuarta para os agasallos. Animales mitolóxicos dentro do que é mar, tierra, aire, agua e, bueno, aquí tenemos cabaliños de mar, temos dragóns, temos caballos alados. A iluminación artística resulta chamativa, a creación e a montaxe dos escenarios tamén se benefician da evolución dos tempos. Desde as luces incandescentes que había antes, ahora xa todo tecnología en LED, en halogenuro, bueno, hai en iluminación, en materiales pasa tamén 3 tantos do mismo. Hai unha cantidad de materiales novos que empleamos que, bueno, que fan que as carrozas luzcan dunha maneira esplendorosa e, bueno, ca súa dificultade que teñen, que son decorados a trezos móviles. As plataformas dos Reis Magos están diseñadas para soportar a chuvia. Nestas datas de comidas farturentas con familiares e amigos, o noso corpo nota os excesos. No Nadal consumimos de media un 30% máis de calorías. Boa culpa teñen aos doces que sempre están roldando pola mesa. Nalgúns destes xantares podemos chegar a inxerir unhas 2.000 calorías. Xa lles adiantamos que iso é prácticamente a enerxía que precisa un adulto para todo o día. Isto remata nun aumento de peso que vai dende os 2 ata os 5 kilos. Xa a partir da semana que ven o conto cambia. E vaya se vai cambiar. Por iso os nutricionistas recomendan non estar tan pendentes da báscula con sentimento de culpa. Non se trata tanto de compensar os excesos, que os vai haber, senón de retomar as rutinas que nos sentaban ben antes das enchentes. Agas contadas excepcións, quen máis, quen menos, é consciente de que o tránsito inevitable polas copiosas comidas e ceas do Nadal deixa pegada no corpo. Bueno, un poquinho máis sí que como na Navidad, pero nada, non noto nada. Comemos un poquito rollo máis especial, algo máis elaborado, pero nada sin excesos ni nada. 3-4 kilos, eu que son dejadiña, pero bueno, engordo. Enchemos moito buche e si que notamos igual 2 kilos ou así. Nestas fechas son uns poucos, a mellor 2-3 kilos, a mellor se cadra cóllense, eu polo menos. Pero os expertos din que comer demais puntualmente non debe implicar sentimento de culpa. A comida non é algo que hai que compensar e a culpa non é a que debe condicionar as nosas decisións alimentarias, tampouco a báscula de ser o baremo destas decisións alimentarias. Temos que traballar en erradicar esa mentalidade de dieta que é a que nos fai movernos en ciclos de sobreinxestas e de restriccións. A partir de aí, os propósitos de recuperar o peso deben ser realistas e adaptados ás circunstancias persoais. Non ten sentido meternos ahora no xinasio 5 días a semana se é algo que non vou a cumplir o que non estou disfrutando e non se vai a xerar adherencia. Planificar con máis antelación para ir máis liviana a semana, como pode ser comer con máis presencia, máis a modo, escoitando os nosos sinais de fame e de saciedade, pero erradicar as dietas. Desaconséllanse os produtos milagre ou actividades físicas que antes non se facían. Mellor é recuperar os bons hábitos e ir con calma. Ao largo do ano, como xa empezo a comer máis regular, non hai tanta comilona nin tal, volvo ao meu peso outra vez. Empezo a camiñar, ir ao gimnasio, pero bueno, con calma, que o ano está empezando. A 30ª edición de Pazolandia clausúrase este serán. O maior parque de atraccións cuberto de Galicia congregou este Nadal en Ourense máis de 26.000 persoas. Unha das citas máis esperadas do Nadal en Ourense, Pazolandia, encheuse prácticamente todos os días desde que arrancou o 26 de decembro. Na última xornada do evento, a función da mañá tamén comezaba ao máximo de capacidade. A falta da edición do xa tarde, calculamos que vamos a estar entre 25 e 26.000 personas que asistiron a Pazolandia. Este ano, varias atraccións novas compartiron espazo coas clásicas para ofrecer entretemento para todos os gustos. Para mí o
máis chulo é o saltamontes. O que máis me gusta é a movida show. E chocas con a xente, é moi divertido. Como me gustan as cousas que son moi fortes, gustame os saltamontes. E tamén está os coches de choque. Gústame todo. Os asistentes recomendan a experiencia a todos os nenos. Porque se divertirían e xogarían moito. Podes facer amigos ou estar con quen ti queiras. Pazolandia recibe desde cativos dun ano ata adolescentes, ademais dos adultos que os acompañan, en moitos casos pais que foron na infancia os protagonistas do evento. Yo cuando era pequeña ya venía y traerlas ahora a ellas es maravilloso. Vivimos en Madrid, aunque yo soy de aquí de Orense y venía a Pazolandia de niña, con lo cual tengo muy buenos recuerdos y venir ahora con nuestros hijos es que es una diversión asegurada. Eu xa viña de pequeno e sigue estando moi ben que sigan facendo este tipo de actividades. Para conmemorar os 30 anos do encontro, os visitantes foron dando forma a un mural de Lego de 56.000 pezas. Os organizadores confirman que Pazolandia volve o Nadal que ven e ademais coa intención de facerse aínda máis grande. Tempo xa para descubrir o que teñen preparado para hoxe os compañeiros do Hora Galega. Que de seguro van estar moi atentos á chegada dos Reis Magos. Portácheste ben? Moi boas, María. O meu portome ben os 365 días do ano, espero mesmo de vos. O que sí está claro é que hoxe temos sorpresa, porque temos a maxia dos Reis Magos por adiantado, porque resulta que hoxe un día antes percorren varias zonas do rural, e claro, desta maneira así poderán saudar a todos os nenos galegos. E por certo, porque temos a dous gardas reais de auténtico luxo. Por un lado temos a Sauro, noso patrón maior de Hora Galega, que nos explicará como se orientaban os Reis Magos antes do GPS, Miguel Mosteiro, que nos preparará unha merendola perfecta para deixarlle baixo árbore as súas majestades de Oriente. E hoxe tamén estaremos moi pendentes da última hora de Venezuela e, sobre todo, analizaremos o futuro, que vai ocurrir a partir de agora con o noso analista en Dereito Internacional, José Manuel Estevez Sá. Todo isto e moitísimo máis a partir das 3:30 aquí en Hora Galega. Grazas, María. Xa saben que a información continúa como sempre actualizada minuto a minuto en G24 e G24play.gal. E agora quedan xa coa información deportiva.